Bandeira roja. Penso que sí. Bandeira roja. Bandeira roja. ¡Venga! ¡A mí no me jodas! Bandeira roja. Cantas voltas queda? Se quedara así. Ahora tengo que dar manitos por detrás, tío. Que queda unha? Casi nada. Vamos, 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 vamos. Dios. Non parar, ardea, que arda. Se fora outro paraba dunha carreira. Só fixetes unha raya.